Mentalmente foi un golpe moi duro, xa que lembro que dende un principio me costou asimilalo, xa que pasas de estar xogando co grupo, de ter unha rutina, a que che digan que tes que parar durante moito tempo. Sentí moita rabia, frustración e medo, pero sabía que isto me iba a hacer máis forte. O máis importante para mí neste proceso é marcarme obxectivos a corto plazo, día a día, estar coa xente que me rodea con tranquilidade e traballando duro para conseguir o que levo esperando durante moito tempo. Estamos ready. A verdade é que despois dun proceso moi longo, volver a estar co grupo foron unha sensación increíble, xa que era volver a ter unha rutina, estar con elas, volver a sentirme eu como futbolista, e a verdade é que estou moi contenta esperando a miña oportunidade. O meu obxectivo principal sempre foi xogar aquí, dende que me deron alta síntome moi ben, con moita confianza, e a verdade é que esperando pola oportunidade para disfrutar desta nova etapa que ven.